Bueno, boas noites. Iniciamos a sesión ordenaria do Pleno da Corporación Municipal convocada para hoxe, mércores 29 de xaneiro de 2020. E ca seguinte orde do día. Primeiro punto, aprobación da modificación do POS Plus do 2020. Bueno, vistos os requerimentos recibidos neste Concello relativos ao Plan de Obras e Servicios POS Plus 2020, é preciso corrixir varias deficiencias e subsanar as referidas emendas. Para ello, é preciso reaxustar as cantidades previstas no acordo plenario adoptado polo Pleno en data da 7 de decembro de 2019, tal e como se indica nesta proposta. Con data 25 de outubro de 2019, o Pleno da Diputación da Coruña aprobou as bases reguladoras do Plan Único de Concellos POS 2020, no que se asignan para este Concello a cantidade de 422.963,45 euros. No plan deste ano solicitáronse da achega correspondente ao ano 2020 o total da cantidade para gastos correntes, o que é dicir 196.247,87 euros. Co préstamo provincial 2020 solicitouse a cantidade de 179.221,80 euros para dous proxectos de obra. E tal e como se establece nas bases do plan, solicitouse tamén o plan complementario por importe de como mínimo 50% da suma dos tres tipos de achega, 422.963,45. Entón, neste plan incluíense tres proxectos por importe de 262.199,18. Por outra parte, no acordo plenario da data da 7 de 12 de 2019, a achega 2019 ia destinada ao pago a proveedores por importe de 29.564,39 e tamén contemplaba o investimento denominado mellora do firme dos viarios interiores en Pazos e outros por importe de 17.929,39 euros. Ao non acadar dito investimento o importe mínimo de 30.000 euros establecido nas bases do POS, é preciso modificar os importes desta achega. Por lo tanto, a achega 2019 deberá ir destinada ao pagamento a proveedores por importe total de 45.887,79. Tendo en conta que este Concello ten a obriga de presentar as modificacións pertinentes á Deputación e sendo obrigatoria a aprobación previa das ditas modificacións por parte do Pleno da Corporación, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS máis 2020, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega e a préstamo provincial asignada aos proxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2020, achega provincial 2019 e préstamo provincial 2020. Temos, por un lado, facemos a achega para a achega 2019, pago a proveedores por importe de 45.887,79. Para gasto corrente, adicamos a achega 2020, que son 196.247,87. E o que é o préstamo o PAI 2020, 179.221,80 para os proxectos que se estaban ditos anteriormente que son mellora do firme do viario de Pedrouzo a Igrexa de Pousada e outros, e mellora do firme do viario de Reboredo a Carballón e outros. Co que sería o 50% da achega total da Diputación, fixéronse tres proxectos que serían proxecto do firme do viario de pista no Codesal e outros, mellora do firme do viario de Ponte a Abeleira e outros, e mellora do firme do viario de pista do campo de fútbol e outros. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Comprometerse ao Concello a incluir no Orzamento Municipal de 2020 os fondos necesarios para fazer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2020, se a houbera. Solicitar da Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente.
Sí, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Creo que neste punto o que se fixo foi había que dar unhas facturas pendientes que están reclamadas por traballos mal executados a unha empresa, entón en principio esas facturas quedaban fora do que é do plan de proveedores, pero a Diputación exixinos que se incluyan tamén e que se pagan con cargo a esa partida de pago a proveedores. Entón se incluíron facturas para as que fan o total dos 45.900 esos euros que hai que fazer, que hai que pagar. Ten a palabra o portavoz de Veciños. Ben, boa tarde. Non sei por onde empezar. Parece que é a primeira vez que fixemos un post, porque ten a súa gravedade, non saber. Eu advertí no pleno pasado, non? Que dos 30.000 vendes do 2002, cando se cambiou a euros, veñen sempre cos mismos. Non sei, que parece que é a primeira vez que fixemos un post. E conseguistes hasta que me perdera. Que me perdera eu non, que nos perderamos todos, porque non temos nin idea do que se está aprobando. Pero sabemos que se saca aí o proxecto dos 17.000 euros, 17.000 e pico, e se pasa a pago a proveedores, pero que despois non nos coinciden as cifras dos plans. Eu teño aquí dous plans que nos mandaron a posteriori, e o plan tal falamos antes, porque ti fixeches a suma tamén. O de mellora do firme do viario de pista no Codesal e outros, eu teño un proxecto de 100.000 euros e ora aparece con 120.000. Estou mirando o proxecto que teño e sei que houbera modificacións, porque mirei no expediente do pleno pasado e si aparecía co de 120.000 euros, pero nós ese proxecto non temos. E mandastes a posteriori un proxecto, pero non mandastes mandastes, porque teño con dous nomes distintos, mandastes o de mellora do firme do viario da pista do campo de fútbol e outros. Era que teño... Mandastes repetido o de Reboreda a Carballón. O noso proxecto que temos no expediente pasado está con 100.000 euros, non con 120.000. Entonces sí que non sabemos o que se está aprobando. 100.628,95 para ser exactos. Sí. Non vexo bastante. Supoño que entendo que isto que seguramente estaría copiado do anterior, que foi o que fixo. A ver, houve modificacións dos proxectos. Se había o de 17.000 a parte, eliminábase o de Pazos. Pero debía ser únicamente ese. Pero a modificación esta, nós non a temos. O sea, non nos mandaron a modificación da... non sei exactamente o que se vos mandou, pero este cadro que ven aquí hoxe ao pleno, antes de traelo, foi enviado a técnico da Diputación que leva o POS e foi contrastado con ela para que coincidiran as cifras. Eu tampouco che podo, é dicir, non sei exactamente os importes de todos os proxectos, pero o que si che podo dicir é que está contrastado pola Diputación. Entonces entendo que as cantidades e os importes coinciden co que se presentou no seu día, excepto a modificación esta que se fai, lóxicamente.
Eu que o día que mandedes un expediente que estea ben, pois hasta casi que aplaudiremos. Porque é que levamos unha racha e parece que nos vou unha meiga. Claro, nos agora sométesenos á aprobación algo que desconocemos. Comprenderán que non van a votar a favor. Sí. E máis, se comprenderán que vostedes tampouco deberían votar a favor de algo que desconocen. Digo eu, non sei por... Para non vir a terceira vez con isto. Nós non estamos dicindo que descoñezamos o que estamos aprobando. O que está eu insisto que o que se está aprobando aquí contrastouse cos técnicos co técnico ou ca técnico da Diputación que revisou a documentación que se enviou no seu día e esta modificación está supervisada por ela antes de vir aquí a pleno. Supervisar tamén en decembro e xa non viña a pleno outra vez, xa non estaba mal. Sí, bueno, pero sabe vostede que en decembro o plazo pues, estaba encima e por eso se aprobou o que se aprobou. De verdade, nos mandan un expediente, nos mandan así os expedientes, que de verdade, isto non ten explicación lógica ninguna, pero ninguna. Eu non o entendo realmente. E máis faremos logo unha, pois, teremos que impugnar o acordo ou algo por falta de documentación. E viñeron aquel día modificándonos o que nos manda, o sea, o cal é irregular total, porque temos que ter acceso aos expedientes con 48 horas de antelación, así o din as leis e os regulamentos. Cámbiano aquí e non nos lo mandaron outra vez ou non nos lo deron mandar, porque eu sigo tendo o mismo proxecto que me... Revisaremos o que se lle enviou no seu día a ver se coinciden ou non coinciden estas. É que nos mandan facer algo a cegas, non? O sea, aprobar algo a cegas, eu non entendo, non o vamos a facer, pero non entendo tampouco que vostedes o fagan. Moi ben. No, realmente eu entendo que os proxectos os que van con cargo ao país non tiñen que estar modificados. Entendo que serían os importes que foron xa a pleno anterior. A única modificación que en principio que había era que o proxecto que eran dos 7.000 euros eses que iban con cargo a partida de 2019 ao ter que ser un proxecto superior a 30.000 euros. Eso dedicouse solamente o cambio e foi que para proveedores. Eso entendémolo. Ben, pero que eso entendémolo, non, bueno, entendémolo entre aspas, non? Parecemos unha cagada. Pero o que digo é que non nos coinciden agora, están mirando. Chegaron a poñernos, non sei. No, pues entón, deixamos este punto por encima da vez. O vídeo pode quedar para o... É que xa o requeriron, non sei, non é que haxa un plazo, é que non sei que día poderíamos facer outro pleno pronto, bueno, non tendes o proxecto ese a mano. A ver, pero, perdone, unha cousiña, sí, unha cousa, que é o que non lle coincide? O proxecto que recibiu, é dicir, escaneado, imagínome, nun PDF, coa cuantía de aquí, a do proxecto cada aquí, porque o cadro é o mesmo, vamos, ou estou equivocada? Estou dicindo, o cadro é o mesmo, pero modificouse aquí, non se acorda que se modificou, o sea, deronnos a documentación o mismo día do pleno. Sí, e non lle coincide o proxecto con isto? Non, por eso digo, se tendes o proxecto de... Mirade, queremos saber cando menos que obras se incluen, como lle poñen outros. Supoño que habrá máis obras dentro do proxecto que non son os cales son. É que, como lle comentaba que o alcalde, é que as modificacións que fixemos, o que requería a Diputación era dúas cousas. O que xa vostede se deu conta aquí, que non nos demos conta coas presas, é dicir que ese proxecto non encaixaba por importe dos 30.000, entón houve que xustar, pero certas cousas, non todo. Outra cousa que nos mandaron reaxustar foi o tema dunhas facturas que para eles non podían entrar dentro deste tema, porque como xa estaban dentro dun plan da Diputación, non nos deixaban no sistema de pago a proveedor, non nos admitiron. Porque é un tema das facturas que, como dicía o alcalde, están reclamadas, a un contratista que polo visto xa antes de que eu chegar aquí non executou ben unha obra, estamos pendentes de unha reclamación. E a Diputación consideraba que, como estaba xa dentro dun plan financiado por eles, que non tiña senso pagalas e despois, a ver, que era como unha duplicidade ou algo así. Entón, eu o que non entendo, agora creo que si o entendo, é que di que na mellora do firme, por exemplo, do viario da pista de Codesal e outros, vostede di que estes 120.000 non coinciden co proxecto en sí.
Sí, O importe total. O proxecto ese do Codesal, estaban falando do mínimo proxecto. Pois é un error de copia e pega, non sei, porque además isto non se cambiou, No, esta parte non. Debe haber algo no proxecto, o sea, debe haber unha modificación deste proxecto, por iso digo que se o teñen á man, miren a ver se coinciden os 120.000 euros e díganos o resumen das obras a ver que inclúe máis. Teñen os proxectos aí a man, podemos Sí, facer ten, un sí. receso, Sí, o mellor é comprobalo, non? Sí, se ten o señor alcalde o proxecto en alcaldía, comprobámoslo, non vai a ser que do copia e pega exista un error, pero a min chama a atención porque non foi aí onde se modificou, Sí. Claro, isto foi o que se lle mandou. Sí. É a única cifra, porque as outras sí nos coinciden, por iso, hasta metemos os 17.000 a ver se iban a meter os 17, pero tampouco coinciden. Non foi dos que se cambiara, me parece, dos que anduveron así con... creo que non fora ese. Pois é raro, porque sí que pasamos desta vez para evitar este tipo de erros en plan dixeron, se non queredes ter que estar modificando, pasádenos o borrador do que ides levar ao pleno, comprobamos aquí. Claro. Entonces ten que haber outra, unha obra que non a temos incluída. Pois deronos o ok, O sea, se se pero non a temos, debemos modificar ese proxecto. Que non quero dicir que se modificara agora. Debemos modificar no cando se fixo o borrador, é dicir, cando se elaborou o Sí, proxecto porque propiamente. daquela houve cambios no Sí. pleno e non se nos pasou o novo do... Ou se nos pasou tamén pode ser que o perderamos, pero creo que non lo pasaron a todos, non? Eu creo que se vos enviou incluso Envióusenos un o proxecto, día debemos- seguinte. Sí, o día seguinte, pero debemos nos enviar o proxecto dos 68.000 euros. Non, dos 68... Teño aquí. É que eu teño dous proxectos co mismo nombre. Pode ser o Que se mellor nos que enviaron- asuntas un arquivo que non é, cando te pasar penso que pode ser iso, porque a Diputación é raro, como revisou todo, que non se deran conta que donde non cambiábamos nada, que volvamos a cambiar. A mí parece raro, non sei. Pero a mellor cando asuntas arquivos... Sí, aquí. Este era supostamente o receso. Casero, ahora. Estamos facendo nada mal. No que teño dos proxectos aquí é no de Carballón do de Reboredo a Carballón. Pero son dos proxectos que son Claro, o mismo. pero o alcalde ten, claro, será o PDF que se asuntou, o alcalde ten por 120.000, 120.000. Vale, pues entonces... Digo as obras que aparecen. Sí, Espera a un ver, segundo. Sempre saber... tal cual, Os 870.000. resúmenes. Mellora do filme do viario da pista do Codesal, Sergude, 20.214,68. Mellora do filme do viario de Carballera de Rodiño ata Alto de Outeiro, en Sergude, 9.560,13. Mellora de viarios interiores en Pazos, Lestedo, 27.421,83. Ese non está. Ese non está. Canto era? 27.421,83. Ainda porque... Depois diría, mellora do filme do viario en pista entre 8.000 Lestedo, 4.247,49. Mellora do filme do viario da Conexeira á Praza da Pena en Loureda, 10.208,63. Mellora do filme do viario da Pena á Depuradora en Loureda, 2.057,65. E mellora do filme do viario de Veneranda á Candesa en Vigo, 8.714,06. falta, entonces eliminouse o interior de Igrexa de Pousada. Porque ese empecía que eu se que sacarlo porque non aparece con o inventario de camiños. É unha pieza que traba hacia atrás, hacia a casa de Carlos, ora por detrás. Eso foi un dos temas que se explicou aquí antes do pleno. É que non dicen que non... No, pero... temos Pues, no, pero... Vale, Foi o arquivo que se vos enviou non é ese. non é ese, Claro, se nos é outro. entonces outro arquivo. Ou debemos nos enviar, porque para ter dous aquí guardados co mesmo nome... É polo mesmo importe, os dous que Sí, teñen. O outro está, o de 72.801,14 ese estaba, non? Sí, os outros están todos ben. Vale. Esos coinciden as cantidades. Vale, solicitamos entonces o proxecto definitivo deste, non? Notas que se lle mande o proxecto este de pos o plan complementario pos do 2020 de 120.000.
Entón, realmente o cambio que había nesto era eso, os 17.000 e pico que iban ser para que non, ao final, pues, non, posiblemente nos houvesen requerido igual para que o houvésemos retirado, porque habría que facer o pago das facturas estas de Francisco Gómez, unha parte delas habría que incluir no pago a proveedoras. Ainda que estamos reclamadas, pero que de así se nos que había que pagarlas igual. No? Elena era partidaria de tiras e retidas mentre non se solucionase, pero... E de que obra era? É do campo da feira, o sea, o que é o... que perdeu a subvención porque eles ejecutaron a obra fora de plazo. Entón, claro, a Elena, en vez de pagar e todo, pues, pero quería ter esos retiros aí amarrados para que con compensación, pero non é así a cousa. Entón, parece vos se votamos ou non votamos, como que deixámoslo sobre a mesa ou... Non, si está... Non, faise vos, envío vos a mañán se falta o que é o proxecto se falta. Non, podemos mirar o rollo, pero, bueno, guardei o... Sí. Guardamos o archivo, non nos fixamos a modificación. Bueno, entonces... Tamén podeche sobreescribilo cando cho mandaron. Si, hai de mirar, porque tampouco atopo correo. E sei como me enviaron. Pero se teño dous correos co mismo nome, só cambia 31 a clave do final. Pero dous archivos é porque me chegaron. Eu non suelo cambiar o nome, non? Non estaba falando a mala fe. Non, xa. Si non o tes, pois non o tes. Si, quero o que pretendemos é saber o que se... Non, evidentemente non, non, que a min extrañaba que realmente porque este non, o sea, neste non, en principio non se tocara, non, esa parte non se tocara para nada, entonces realmente non tiña por que haber ningún tipo de modificación con respecto aos anteriores. Non, o que está claro é que o importe dos proxectos que van neste resumen coincide cos proxectos que se enviaron no seu día. Non coinciden cos que se enviaron, non. Igual o que se aprobou no pleno que cambiaste o mismo día no pleno. Entonces o que había de distinto era o dos 10 non, do 17 non. O que había de distinto era o este. Sí, exatamente. Que había cambios, todo eso cambiaron a obra aí. Que todos unha obra, a obra que non podía ir. Eliminouse o de Pazos. Sí. Que viña no que era rollo. E a cambio do de Pazos meteuse o dos 17.000 euros que non viña no original, creo, no que nos mandaron antes do pleno. E aí xa nos perdemos, e máis viña a modificación esta. Eran 3 modificacións. Sí, que había. Unha houve que facela porque non podía entrar aquel camiño porque non era, o sea, non estaba no inventario. Que diga, agora habrá que discutir se é público ou non é público, pero non estaba no inventario. Entón, non estaba no inventario, non podíamos incluir nas obras deste. Unha cousa que sea público, que habrá que rectificar eso, bueno, pero agora mesmo non estaba no inventario ese camiño. Entón, houve que sacarlo. Entón, eso foi modificar o proxecto este e incluir esa da líder Estela. Bueno, pues parece que se votamos en todos a aprobación deste punto. Votos a favor? Nos mantemos o sentido original do pos en contra. En contra ou era en contra? En contra. Segundo punto do día, moción para instar ao Goberno a abogar a débeda pendente a Galicia presentada por o Grupo Municipal do Partido Popular. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Moitas gracias. A día de hoxe o Goberno Central segue a reter a liquidación dunha mensualidade do IBE de 2017 de 200 millóns e négase a pagar os incentivos que lle corresponden a Galicia polo bo desempeño fiscal nos anos 17 e 18, 170 millóns de euros. Bueno, creo que non vou a ler a moción na súa totalidade porque supoño que tuvestes ocasión de lela. É un tema que está na prensa todos os días, que é reclamarlle ao Estado a deuda que ten con Galicia. Entonces a proposta de acordo é declarar o apoio deste Concello á reivindicación da Xunta de Galicia ante o Goberno de España para que ingrese as contías do imposto sobre o valor engadido nas liquidacións correspondentes ao exercicio 2017 como consecuencia da implantación do sistema de información inmediata, declarar o apoio deste Concello á reivindicación da Xunta de Galicia ante o Goberno de España dunha convocatoria urxente do Consello de Política Fiscal e Financiera
cunha orden do día que inclúa un punto específico para abordar a aprobación a Galicia dos incentivos polo seu bo desempeño fiscal nos anos 17 e 18 e dar traslado destes acordos ao Goberno de España, a Xunta de Galicia, aos grupos parlamentarios do Congreso dos Deputados e do Parlamento de Galicia. Bueno, como decía antes, é un tema que está en prensa, que é recurrente, que forma parte do día a día. Non sei se debemos entrar aquí ou non na razón que pode ter o Goberno de Galicia ou a razón que pode ter o Goberno central. Nós non queremos entrar na disputa, simplemente queremos prestar o noso apoio a esta reivindicación que seguro que de conseguirse, pois, de alguna maneira ou doutra repercutirá positivamente sobre Boqueixón. Señor portavoz de Veciños. A min personalmente escápaseme un pouco o tema do financiamento autonómico. Si era un tema que tiña bastante preparado cando estudiaba, pero xa hai bastantes anos. Nós vemos positivo que se fagan as reclamacións, así que non vemos con moito sentido que se fagan desde os concellos, ou cando menos de que non se complete dos concellos, pois exixindo un sistema de financiamento das administracións locais un pouco máis coherente. Non entendemos moi ben por qué, bueno, si o entendemos, non? É unha estrategia partidaria, están as eleccións autonómicas cerca, e entón é unha estrategia partidaria do Partido Popular que pon a todas as institucións ao seu servizo, e nós con eso sí que non estamos de acordo. Si estamos de acordo en que se pague o que se debe, polo tanto vamos a absternos. Tes algo máis? No? Bueno, entonces como o Grupo Popular en principio creo que se vai a votar a favor, e así damos por aprobada esta moción. Terceiro punto da orde do día, moción do Grupo de Veciños en relación á Fonte do Santo. Ten a palabra. Ben, eu tampouco vou a ler a moción completa, e si recordar, e xa que está David aquí, que falamos da Fonte do Santo no ano 2013, acordaste cando estabas de concelleiro? Xa se falou no 83. Tamén, no 83, non? Bueno, David, de feito, naquel pleno do 2013, se repasades as atas, pois fixera unha exposición histórica do roubo, roubo queda un pouco feo decilo, da desaparición das augas da cima do pico, non? De como se procedera a eso nun sistema bastante oscuro, non? Sí, a primeira reclamación que fixera aquí fora cando o señor Quinteiro movera o que eran as pedras, fixera unha canalización por unha finca deles. Aí foi a primeira reclamación que se fixo. Si, dali hai moitas, de feito hai bastantes traídas de auga que suben, baixan do pico sacro. Ben, o que facemos unha vez máis 4, 5, 6 anos despois é traer esta moción porque vimos, por un lado, que hai unha reivindicación de dúas asociacións da parroquia del Estedo, da Asociación de Veciños e máis da Asociación Mestre Manuel del Gacio, por recuperar a auga na cima do pico. En segundo lugar, vemos que estamos moi cerca, pois, da celebración do ano santo no próximo ano 21, e entendemos de que sería bo recuperar a auga na cima do pico dunha fonte que está nomeada por moitos autores galegos do século XIX e incluso anteriores. E queremos tamén facer fincapé en que é un tema que tamén o Partido Popular levaba no seu programa. Vin aí eu teño escaneado no ordenador, vin aí o portavoz que tiña o rollo que levaba tamén no seu programa electoral,
E entonces, como o PP no 2013 votou en contra daquela moción, pois esperamos que 5 anos despois, que poidan votar a favor e de que se iniciaran os trámites, supoño que algún trámite xa se fixo, pero de intentar por todos os medios porque conseguir algo outra vez para cima do pico e que volva a haber ali unha fonte como houve sempre. O portavoz do PP vai a contestar. Bueno, pois entonces efectivamente no programa do Partido Popular iba recollido esa petición non só desas dúas asociacións que distí Xavier, senón de moitos veciños del Estedo e de moitos veciños da parroquia da Granxa de recuperar a fonte do Santo no cumio do Pico Sacro. Entonces vou a tratar de facer un pequeno resumen dos pasos que se deron neste respecto. O 11 de novembro do ano 19, do ano pasado, o alcalde máis eu personalmente estivamos en Augas de Galicia coa directora desta institución, máis con técnicos para tratar unha serie de temas, entre eles o da Fonte do Santo. Entonces o que nos dixeron ali, o que nos recomendaron é que o que temos que facer, que xa empezamos a facelo, é solicitar unha concesión administrativa para o aproveitamento da auga dese manantial. O que se fixo foi encargarlle ao estudio técnico unha memoria e un proxecto para solicitarlle a Augas de Galicia esa concesión administrativa. Eu personalmente fun ali con varias personas del Estedo neste tempo, desde o 12 de noviembre que nos contestou Augas de Galicia, pois ata finales de ano fun con varias persoas del Estedo, algún representante destas asociacións, con algún veciño, pois para tratar de ubicar a Fonte do Santo, porque o problema que ten a Fonte do Santo é que todo o mundo sabía onde estaba, ou sabe onde está, pero chegamos ali e agora hai un montón de eucaliptos ali donde supostamente estaba e non está fácil de ubicar. Recurrimos aos planos de concentración parcelaria que si ven reflexada no plano de concentración parcelaria. Recurrimos tamén ao BOA americano de 1956-57, no que hai unha fotografía aérea do Pico Sacro. Recurrimos a fotografías aéreas do Ministerio do ano 85 e, bueno, eu creo que sabemos exactamente onde está ubicado o manantial da Fonte do Santo. O que si temos claro e sabemos fixo é que o manantial está nunha propiedade privada. Eso non quere decir que o manantial sea propiedade do dono da finca. O manantial está nunha propiedade privada, pero as augas son públicas. Entonces, por eso se vai a solicitar a concesión administrativa para o seu aproveitamento. Por outra parte, hai unha arqueóloga que non sei se vos coñecedes, que se chama Ana Isabel Filgueira, que está facendo un traballo subvencionado pola Dirección Xeral de Política Lingüística de recuperación da toponimia de Boqueixón e Vedra. Esta rapaza tamén está facendo paralelamente traballos de investigación sobre o Pico Sacro, sobre un suposto muro defensivo que había arredor do cumio, e tamén está recollendo a través de entrevistas con moita xente testimonios orais sobre a Fonte do Santo, sobre ese suposto muro e sobre a toponimia. Falei con ela e tamén ten documentación incluso das propiedades de sanación que tiña esa fonte. Entonces, o paso que se vai a dar é, unha vez que xa determinamos cal era a ubicación exacta dese manantial, eu a semana pasada incluso fun ali con un veciño que me asegurou que sabía onde estaba a fonte, e cheguei ali e efectivamente de todas as persoas que fun era o que máis se aproximaba á ubicación que creemos que é a original. Estáse redactando o proxecto en base a esa ubicación para aproveitar a fonte que sale do manantial original e levala a un espacio público.
pegada á finca na que está a fonte, o Concello ten unha masa común ali. Entonces, se as cotas de nivel o permiten, trataremos de sacar o manantial para fora. O seguinte paso pois será recuperar a finca, ou tratar de recuperala, ou mirar o sistema, falar co dono da finca, para tratar de que esa finca sea pública. O inconveniente que ten esa finca é que é unha finca de 56.000 metros na que está ubicado o manantial. Entonces, eso vai a ser unha dificultade engadida para o Concello adquirir esa finca. E despois, con respecto ao segundo punto que vos traedes aquí, que di facer todos os trámites necesarios para tentar recuperar as pedras orixinais desta fonte, bueno, está moi ben a proposta que facedes, pero claro, había que poñerlle algo máis. No, é que non sei se hai algunha imaxe da fonte. Polo que eu levo investigado, é dicir, a xente fala, non sei, xa que antes lle demos así a palabra extraoficialmente a David, a xente fala dun pequeno muro de pedras. É unha pedra de seixo, polo que me dixo a miña arqueóloga, polo que lle contou a xente, unha pedra de seixo, pola que brotaba auga. Era un manantial, un afloramento natural. O mérito da recuperación, lóxicamente, sería volver a poñer ali as pedras orixinales, independentemente do valor que teñan, como se son unhas pedras que non teñen valor ningún, pero son as pedras orixinales da fonte. Bueno, eu que podo dicir, Xavier, non sei onde están as pedras. Se cadra están enterradas. Ali non están enterradas. Non, sacaronnas dali. Sí, sacaronnas dali. Garantizáronme que na finca X non estaba. Non, eu non sei onde están. Porque no 2013 eu acordo que aquí fomos moi atrevidos. Aquí, claro, por eso che digo eu, que aquí faltanme cousas. Faltanme cousas. O que pasa é que, bueno, estamos nun pleno, isto é un órgano de representación pública, entonces ao mellor non se pode decir todo o que un pensa, non? Entonces, pois nós tamén trataremos de facer todos os trámites necesarios para recuperar as pedras, pero, bueno, a ver, nin o Concello de Santiago dou recuperado as estatuas do Pórtico da Gloria, que está máis que demostrado e documentado que lle pertenecen, como para non recuperar unhas pedras que non está claro onde están, nin como foron sacadas, e que nin siquiera, o valor que teñen é o valor que son as pedras da Fonte do Santo. Non son pedras esculpidas, nin estatuas, nin moito menos. Entonces, bueno, claro que o faremos, ou intentaremos facelo. Entonces, nese sentido, que sepas que... Por eso puñamos tentar, porque eu tampouco teño... Nós non temos moi claro onde están, e se soperamos onde estuveran, iríamos a de Huello. Vale, pois o que acabo pleno, digo che onde están, e vas a de Huello por elas. Por falar. Entonces, non sei se ten moito sentido aprobar a moción duns trámites que xa están feitos ou iniciados, ou, bueno, non sei o que queren decir os meus compañeros ao respecto. É dicir, nós sí que iniciamos os trámites necesarios para recuperar a auga. Despois, recuperar a fonte significa que a auga volva a brotar no sitio orixinal onde brotou toda a vida. Pero claro, esa é unha propiedade privada, entonces de momento aí non podemos facer nada. O que sí que podemos facer unha vez que se obteña a concesión administrativa é canalizar a auga desde o manantial orixinal a un espacio público, a cuneta ou a masa común que ten ali o Concello. E iso, bueno, sabemos que as cousas de Palacio van despacio, pero a nosa idea é que no pico de maio se poida beber da auga do Santo. Quedan poucos meses, non sei se seremos capaces de conseguilo, pero entonces insisto, non sei se procede votar algo que xa está iniciado ou... De todas formas non decimos de iniciar, senón facer todos os trámites. Bueno, todos os trámites xa os estamos facendo, é dicir, isto é un interés común de veciños do PP, de un montón de varias asociacións, de todos os veciños del Estedo e de todos os veciños da Granxa, porque os da Granxa tamén queren recuperar a Fonte do Santo. Xo, imagino.
Pero bueno, sería todo un detalle pola vosa parte votar a favor da moción e enmendar ao erro que fixestes hai 5 anos de votar en contra. Enmendamos, reconocedes, levástelo no programa electoral e ahora reconocedes que, bueno... Que levámonos no programa electoral e estamos executando ou intentando executalo. Sí, nos agradecemos o rollo, pero non vemos por que non votar a favor. Nós desde logo non a vamos a retirar, porque entendemos así, pois ya era iniciar, así que levamos, agradecemos os traballos que estades facendo. Se poñemos, en vez de facer, poñemos continuar e levar a bon fin todos os traballos que se necesitan para que a auga a fonte brote. O que sí, o que sabes, non? Bueno, Continúa, continuar cos trámites si, no principio. E no tema das pedras orixinais é máis complicado, que se houver unha foto ainda que non sea as orixinais, podes esculpir, podes facer unha fonte, digamos. Se hai pedras e se saben onde están e se poden recuperar. Vale, pois podemos así, facemos que continuar, que se acordar continuar que os trámites para que o traballo de recuperar a auga na cima do Pico Saco sea o máis rápido que se pode facer. Temos un presuposto para tratamos de mirar a ver tamén de si ese manantial brotase, pois non ali onde salía antes a auga, senón mellor podese ter algunha bifurcación que salise na finca que é masa común, pero claro, hai un presuposto son 8.250 euros. Bueno, eso non lo citei porque cando Está moi longe das obreiras. Sí. Todo o mundo di está ali ao lado das obreiras, pero en realidad está a 100 e pico de metros das obreiras. Debe ter como 50 metros do camiño que vai por a parte de abaixo, non por abaixo do depósito. No que é a masa común que está agora españada, hai unha zona que vai un especie de camiño que entra aquí para dar, debe estar a 50 metros arriba, pero está a 150 metros das obreiras arriba. Entón, se fose fácil sacarlo para nós, para a finca ou para o que é a masa común, realmente sería moito, así non evitámonos temas con... Incluso, como decía o alcalde, planteáronos a posibilidade de contratar unha empresa especializada con xeorradar e un montón de tecnoloxía que che marca o manantial todo. Entonces poderíase facer aflorar un manantial pois paralelamente ou que é dentro da masa común do propio concello. O que pasa que o presupuesto que nos pasaron son 8.500 euros, o cal nos parece un pouco desorbitado. Tampouco entendo moito deso, o mellor é que a empresa pretende descontar o aparato no primeiro traballo ou realmente eses traballos teñen ese coste, non sei. Eso temos o presupuesto, pero de momento non o valoramos tampouco, esa posibilidade. Podemos ter a ubicación do plano? Sí, eu teño aquí os planos de concentración, se queres pásochos, teño aquí... Para saber onde estaba, xa que se localizou, é interesante saber. Bueno, localizámola, nós non é que a localizáramos, porque chegar ao sitio onde está é bastante difícil, porque non é accesible. Hai un veciño de Cachos de Nande, precisamente, non é David, que se comprometeu, díxome, un día que teña tempo vou buscar eu. De momento non foi, porque o sitio está bastante inaccesible. Pero esa persona ten claro onde está, porque ademais díxome, mira, nós tiñamos unha leira que chegaba aquí, a nosa leira está aquí e a fonte está un pouco máis arriba. E efectivamente coincidía coas coordenadas que hai no plano de concentración parcelaria, coincidía incluso con algo que se adivina na foto aérea esa do 56, que se queres tamén xa paso. Preguntei ao alcalde. Eu levo un destino desde o ano 70. Cando eu vim para o destino, ese terreno que vostede acaba de decir que é propiedade privada era comunal. Sí, pero ese xa é outro cantar, David. Xa, por supuesto, pero quero decir que a fonte é anterior a que ese señor se fixera ca propiedade. Sí, hombre, moi anterior. Moi anterior. Eu cando no 83 tuvemos problemas co señor Quinteiro por culpa non da reforma que fixo na fonte, que quedara moi ben. Un muro cóncavo de 1 metro e pico de altura con vos pedruscos, o sea, non eran rebos, eran vos pedruscos, co seu piso de pedra, e puñera un piso tamén de pedra con unha especie de sumidero con unha rejilla,
e a nosa protesta era que ela canalizara para a súa propiedade. Porque a lei naqueles tempos de aguas decía que as aguas, esas que non tiñan un dono, pertenecían á propiedade pola cual discurrían normalmente. Entenden? Non se podían desviar do seu recorrido natural. Pero a lei agora xa non di eso. Bueno, xa sei que a lei cambiou, aquí cambia todo. No, ali cambiou e agora a propiedade tamén tal, entonces agora O tema é que eu non volvín ali nunca máis e me extraña oírses decir que non se sabe onde está, porque quen desfixo todo eso? Eso, para desfacer aquilo hai que traballar, o que eu vira, eu pregunto-me quen foron os energúmenos que desfixeron a fonte, non entendo, hasta o punto de que agora non se dá a encontrar un manantial, eu non entendo. No, o manantial está ubicado. Non demos chegado ao manantial porque hai... sí, o manantial está ali, o manantial está ubicado, non demos chegado ao manantial porque hai un montón de silvas e toxos e maleza, está no medio dunha plantación de eucaliptos. E dentro dun... E dentro dunha finca privada. Ainda que a lei de aguas cambiou, hai unhas distancias aos manantiales, aos surcos de agua, aos lindes, hai leyes para eso. Agora, cando remate o pleno... Se o señor puxo os eucaliptos encima do manantial, hai que facerlo cortar, non hai outra. Moi. E despois tendrá que limpiar a parcela tamén, igual. Porque as normas hai que cumplirlas, ainda que non me guste. bueno, entonces aprobamos esta moción con esa pequena, digamos, aclaración o tema de... Moi ben. Aprobámosla, podemos poner ben. De que non ven no punto do día hai información da alcaldía en canto, creo que se pasaron sobre todos os tal, por se queres debatir os acordos e os decretos e todo eso, creo que mandouse vos, creo que foi onxe. Foron os días cando onte mandaronse os acordos de... onte non, onte do decreto, o 27, foi o 27 cando se mandaron os... Incluímos a dación de conta dos decretos ou non, ou preferides? Nos queremos facer, porque non vamos a facer hoxe ningún rogo ni ninguna pregunta, pero queremos facer unha emenda á totalidade, non? O sea, queremos facer unha queixa xeral a todo, entonces empezamos por aquí. Vemos que deixa moito que desexar o funcionamento do Concello de Caránós, o sea, no que vai de mandato non se nos pasou un expediente plenario, pero ningún que estuvera completo, sempre con modificación, moitas veces sin saber o que votamos. En canto aos decretos mandáronos, non sei, verdad que se nos mandou luns os correspondentes a novembro, despois do pleno de novembro, decembro e xaneiro, pero deixousenos de mandar os decretos que nos mandaban pois, os primeiros días do mes seguinte. Todos os meses nos mandaban os decretos, non sei por qué se nos deixaron de mandar. Non sabemos se hai xuntas de goberno ou deixa de habelas, non o sabemos realmente. Cando antes se mandaban as actas, eu entendo de que unha acta, eu cando fago unha acta fagoa o día despois de que se xa a reunión, porque se non pasan moitísimas cosas. Eu entendo que as actas, pois unha semana despois deberían estar enviadas, aprobadas non, firmadas por quen corresponde, neste caso a Secretaría máis o alcalde, enviadas para que os concelleiros teñamos a ocasión de saber o que se tratou nos órganos que son delegados deste pleno, non son órganos que sean seus, son delegados deste pleno. Por tanto, os membros desta corporación temos dereito a saber todo o que se fai. Os decretos temos dereito a saber os decretos da alcaldía. É verdade de que a lei estipula de que non los poden mandar no pleno ordinario despois. Nos agradecemos encarecidamente de que se sean mensualmente para poderlo ir mirando, despois os registros sí, vámonos pedindo e vamos obtendo o rollo, pero vemos que isto é un desastre. De cara a nós é un desastre. E así non hai fórmula posible de traballar, porque nós non temos unha dedicación exclusiva. Vos tendes tres, pero nós non temos ninguna dedicación exclusiva, cada un temos o seu traballo. Entón, se non nos organizamos todos un pouco mellor, entón é que rompemos a graxa. Entón vamos a empezar a facer impugnacións por
porque non se cumplen textualmente pois aos reglamentos que se deben cumplir, que é o de enviar as cousas 48 horas antes do que se vai a votar, non se pode modificar despois. Pasámoslo un pouco por alto, pero se é que van a seguir neste plan, é que non sabemos, é que de verdade lle digo que non sabemos se houve outra xunta de goberno desde a de antes desto mandaronnos a de novembro, pero tiñamos as de outubro, eran Iván, cales eran? E desde o 31 de outubro a 20 de xaneiro non sabemos se houve aquí xuntas de goberno que se tratou, vostedes pensan que iso é normal. Despois non o pleno ordinario cando toca, o sea, temos uns plenos ordinarios que os marcamos os segundos mércores de mes e son cando cargan. Poden ser no mes, non poden ser, o sea, que se queremos presentar algo ao pleno, presentámoslo así un pouco a cegas. E que hai cousas que non poden, eu penso que non poden ser. E despois tamén no do padroado que me decía Iván que se desconvocara a reunión e que non se volvera a convocar. Aí temos un problema porque no tema do padroado entende a señora secretaria, que tamén é secretaria, en principio é a secretaria do padroado, porque así se está oficialmente exposto nos estatutos, que o alcalde do Concello de Boqueixón é o presidente da fundación, e a secretaria do Concello é a secretaria tamén da fundación. Non está de acordo con algunhas cousas desa fundación, entón que non quere, non está para facer ese tipo de tal. Entón, ela está aquí diante, pode decir o que estima conveniente e aclarar un poquinho esas cousas. Pero bueno, que quede claro que o do padroado é unha cousa Sí, é a máis parte. Sí. Con respecto ao padroado, eu cando cheguei aquí os poucos datos que tiña e que teño desa fundación é que é unha fundación privada. Eu tuve un caso semellante noutro concello de unha fundación privada de pouca entidade, pero si tiñamos certa a organización un pouco regularizada, é dicir, en principio elevaba a contabilidade nesa fundación un administrativo, detetouna o Ministerio de Facenda, fixo saltar na plataforma de información que mandamos a Madrid e tiñamos que consolidar as contas. Eu non estaba de acordo, a anterior interventora tampouco, pero tiñamos que facelo. Aquí eu atopeme hai pouco que se iba a convocar o padroado e que resulta que a contabilidade do padroado pois está nunha folla de Excel. Sinceramente, a min, como moi normal ou moi lóxico nunha administración, ainda que sexa privada, eu quería regularizar ese tema antes de Navidades. Tamén tiven as miñas vacacións, tamén ten que ver con as xuntas de goberno, algún retraso nas actas, temos unha persoa de baixa, bueno, son varias circunstancias. Con tema do padroado, eu quero, ainda que vaya ter que cesar, porque a plaza saiu ao concurso, quero intentar regularizar, buscarlle unha situación que xa nese tema andivo no seu momento, creo que a anterior secretaria, preguntando na Xunta de Galicia, o tema da fundación privada, porque creo que hai unha plataforma e hai alguna forma de transmitir os datos, creo, non sei, e estou intentando regularizalo. Non tive tempo, pero eu convocar unha asamblea para aprobar unhas contas dunha contabilidade que está nunha folla de Excel e despois facer pagos, creo que hai unha factura pendente ou algo así, tiño paralizado por iso. O medio diso tiña tamén as vacacións, que se non as perdo. Entón, retomando eso, non queira. Non teño nin idea de cales son as contas do padroado, nunca as vin. Claro, é que eu cando as vin, se me atopo unha folla deste, le digo aquí no pleno, eu tampouco me parece moi lógico que este así, con independencia de que sexa privada. Eu entendo o que hai que consolidar as contas, non sei, habría que facer unha consulta ao Ministerio, porque realmente no caso do Concello no que traballei fixamos unha consulta, eles entendían que tiñamos que consolidalas, eu non o compartía porque era unha fundación, era un estilo esta fundación pequeniña, con poucos movimentos, pero tiñámola un pouco controlada, e dicir, esa fundación tiña un administrativo que me pasaba unha contabilidade, incluso o pedido medio de pago, todo o enviaba a Madrid. Aquí atopei unha folla de Excel, claro, é convocar algo no que son parte, no que vou a dar fe, e que se un día pasa algo, teño unha responsabilidade que está deixado nunha folla de Excel, como comprenderá, pois... Pero non se lle paga unha asesoría. Facer sociedade, creo que eu non teño claro nin como está. Pois eu non sei se sociedades, pero a contabilidade está en un Excel, eu creo que está así. Faise declaración de sociedade, si pasa allí... Pero a contabilidade de gastos e ingresos, o do que sei, ou a mí me informaron mal, entón, non sei. A contabilidade de gastos e ingresos... Se está pagando, eso sí que sei que hai unha factura anual que se paga... A Concha Casal, creo que é, ou si, creo que será moito... Pois xa sabe máis que a min, porque eu
que son a secretaria interventora, non sei, entón Pero- eu parei no porque a ver, eu creo que hai que regularizar o tema desa fundación, que seguramente non sei se é moi complexo, pero Eso iba todo na última na asamblea que iba a haber, para que ao final non se levou, pero iban as facturas e iba todos os justificantes. a ver, eu preguntei ao administrativo de contabilidade, que creo que está aquí, e quería ver a contabilidade estaba levando algo nunha folla deste, ou aquí hai algún tipo de malentendido, así o parei foi por iso, que eu teño que ter algo para saber, e de feito se falou moitísimas veces con alguén da Xunta que leva ese tema, e polo visto pois non había entendemento, non sei, por parte de funcionarios, non sei. A Xunta falou o tema solamente de que antes había un X cantidad de dinheiro nunha cuenta a plazo fijo, entón que como realmente non daba ningún rendemento, e o que se fixo foi preguntar se se podía, en vez de ter o dinheiro nunha conta a plazo fixo, facer unha inversión, digamos, con ese que se fixo, adquirir dúas viviendas en tal, para poder alquilaras e así ter un rendimento para poder conseguir. Disculpe, pero que a min os funcionarios en secretaría non me comentan iso, entón é mellor aclaralo e despois plantexalo aquí, porque eu aquí agora me estou enterando de cousas que a min cada un me conta unha cousa, entón eu, como é a miña responsabilidade, e se un día pasa algo, a que estaba no pleno era a secretaria, ou a que estaba nesa asamblea era a secretaria, a min dime que hai que falar con aquel de fundacións da Xunta que intentei contactar en Navidades antes de irme de vacacións e ese día non estaba. E non sei exactamente que trámites hai que facer. Nin tampouco sei que obxecto, nin que movimentos exactamente ten esta fundación, nin me queda moi claro. Mais que vin os estatutos, quero dicir, pero a contabilidade, a min dixéronme que estaba nunha folla deste, logo que hai unha asesoría, acabo de enterar. Eu non sei. Entón, por precaución prefiro, aínda que sexa privada, a ver se vou estar nunha asamblea, pois retomar o tema en canto poida. Con respecto a outras cosas que vostede apuntaba, como o tema das xuntas de goberno, mañán imos ter xunta de goberno, vanse levar actas a aprobación, eu xa din orden de que en canto estean listas, porque sabe que temos unha persoa de baixa, e agora xa se sabe que vai ser de longa duración, non teño ninguén que me sustitúe, facemos o que podemos. Entón xa dixen a Raquel que hai que poñemos as actas e vámonos a remitir. Creo que hai dúas concretamente mañán para aprobar e mañán vai a outra xunta de goberno con asuntos, con licencias. E a parte das actas... O tema dos decretos se lle puido haber pasado, que se estaba enviando, sí, vou dicir que os envío. A parte das actas, pois tamén poderíades mandar a convocatoria é dicir, a orden do día da xunta de goberno. E máis están obligados se é que son certas competencias. Hai asuntos que trata a xunta de goberno que é obligatorio de que esteamos todos sabedores, non? Con Elena era así, o secretario secretario era así. É a primeira noticia que teño, porque noutros concellos só convocaba os de... Despois pasaba as actas, pero bueno, se queredes se vos pasa tamén. Digo para ir, non sei, que senón non sabemos o que pasa no Concello. Levamos desde o pleno que se aprobou o POS sin ter nin idea se houve actividades, se estuvo o Concello cerrado ou aberto. E non, é que son cousas... Insisto, en que eu estive de vacacións, isto é un concello que polo seu, e digo nos meus informes, eu estou farta de recomendar que aquí se crea unha plaza de técnico, pero non se crea, eu cando me vou de vacacións, o mesmo que tiña me matou por riba da mesa, e atrás o traballo, vacacións, tamén teño dereito a telas. Non teño unha funcionaria, é que estou dicindo que situación estamos en secretaría, que xa non me gusta ter que falar desto aquí, pero que todo o mundo sabe a situación na que está na secretaría, e foi a peor porque teño unha persoa de baixa. Entón eu, mentras estiven de baixa, pois tampouco se fixeron xuntas de goberno, ou de baixa, perdón, de vacacións. Non me parece algo tampouco tan... Claro, pero cando eu dixen que non estaría mal ter unha bolsa e tal, non se me fixo aquí fai falta un técnico de administración xeral, un a un ou un a dous. Este concello a casi entrada, pola clasificación que ten, e a carga de traballo que ten, a mí non se me fixo caso, espero que o seguinte teña máis sorte. E non me gusta ter que dicir isto así, pero que claro, é que é evidente. É evidente con este tipo de cousas, eu non lle quito a razón. Así non se pode traballar. Eu creo que non. A ver, este non é un concello de 1000 habitantes, nin 2000, porque sexa a terceira, pero eu por moito que eu diga, eu non mando. A ver, hai concellos de terceira con plazas de técnico, pero claro, despois cando fai falta, chegas que fai falta, non... Eu, a ver, que lle vou facer, non... Teño a situación que teño, e mentras eu estou o que teño, a min, o meu traballo non fai ninguén cando eu vou de vacacións. Noutros sitios onde había un técnico facía unha cousa, aquí non, entón eu, claro, vais atrasando, e son actas, e son convocatorias, e son erros, e, bueno, o que teño que mirar da fundación, a min pareceme importante, non me parece normal ter unha fundación con unha contabilidade nunha folla deste, pero é un tema que hai que mirar con calma, ver se hai que consolidar a contabilidade, e, claro, a min escápaseme todo as mans porque non dou que dou, claro. Este ten que ter o imposto de sociedades aprobado. O sea, poden ir aos impostos de sociedades. É que eu non teño moitos datos desa fundación. Non, eu tampouco, digo, pero están obligados a presentar o imposto de sociedades, no imposto de sociedades xa ven a contabilidade, ainda que estea despois, sí. que non haxa un registro, que me parece tamén
manter o rexistro nun programiña un pouco máis Claro, nun programa, técnico, refírome a para eso, non se trata de que teñas que ter, pois, non sei, pero a min chócame como se estivo levando, pero claro, eu non sei, porque se xa de pouca entidade un mínimo de control ten que haber. O Ben, desfacerse esa fundación tamén é outra, porque se non ten apenas, non sei, que funcionamento ten e que se é de interese. Bueno, totalmente darlle becas aos estudantes de veterinaria máis de medicina. É o axeto que ten. E por último, que levamos 7 meses, ahora vamos a falar do noso libro, non temos nin idea de como nos van a facer os ingresos á conta dos cartos que nos corresponden por aportación a grupos, tanto que nos corresponde a nós como que lle corresponde ao PP, e sigo insistindo que nos eses cartos usámolos para facer o traballo político. Por lo tanto, se non temos os cartos, si nos gustaría saber como nos los van a ingresar e máis cando. E xa non falemos do local que temos dereito e de outras cousas que, bueno, supoño que teremos que dar constancia no Valedor do Pobo para facer un pouco de ruido e pouco máis percorrido quede claro que estamos excesivamente cabreados coa forma de funcionar este Concello, a parte das queixas que temos de veciños de que isto está paralizado e témolas todos os días, e visto como funcionamos, pois creo yo perfectamente, nada máis. As preguntas e rogos e todo o que tiñamos vamos a pasalo por rexistro electrónico, así o colásemos. Vale. Pero vamos a facelo así. Moi ben. Entendo a súa queixa. Trataremos de corregir todas as erros, todas as deficiencias que estamos cometendo. Agardo que non sei, que non tardemos moito en dar correxidas ese tipo de defectos. Vale. Entón levantamos a sesión.